Nos comemos, entón invitábanos a comer, nos andábamos a mantido, de alguma maneira. Pero entón eu conozco todas as casas, e cando metíamos a auga en Arzádegos, eu que traballaba de fontaneiro, porque fui a hacer un curso a Valladolid, bueno, pues, metíamos o tubo da auga, me había que meterlo por o cochelo dos porcos, para arriba, para o fregadeiro, porque había só un grifo de auga. Non había baños, non había nada. Pensai nos anos 70 como eran esas aldeas de todo o lío. Pero despois os curas fixeron o boicot completamente. Ao principio chamáronos e íbamos ao entierro, pero como non lle cobrábamos, e eles cobraban, hacían unhas comidas pantagruélicas, botaban logo o tresillo, que era o xogo dos curas de todo o lío. Ahora, a xente tuvemos unha acollida impresionante, impresionante. Impresionante, claro, pero é certo que, bueno, axudaban as circunstancias, estaba acabándose a dictadura, o monseñor Temiño, o obispo, era un home intransixente, que, por exemplo, estaba prohibido, mas fixaivos que é absurdo, que as bandas de música tocaran na iglesia. E nós, cando inauguramos a auga, a tría de auga, que demos a aldea, trouxemos a banda de música de Vilanova dos Infantes, a lá de Zanoa, que eran 30 músicos, máis ou menos. Deron un paso as rúas por Arzádegos, a xente saindo con mandeixas de roscón, de rosquillas, de coñá, de tal, por músicos. Pero logo saímos ca procesión, a banda de música tocando, e logo subiron arriba a tribuna e tal, e ali tocaron, e a xente choraba de emoción, escoitando a banda na iglesia. Mira unha cousa, máis ou menos naquela época, 69-70, os povos estaban abarrotados de xente, moitos rapaces, o que é a cuestión demográfica non era precisamente un problema, que estamos falando dos anos 70, 30 e 20, 50 anos, non? E todas as familias tiñan muchísimos fillos, vivían en unhas condicións prácticamente precarias, pero empezou a emigración. E tamén había un problema na fronteira, que é o que estamos vivindo hoxe diariamente, na televisión, no paso do Estreito e no mar Mediterráneo. O tráfico de personas que había de Portugal a Francia, que foi todo nesa época, tamén tocou por aí, ou non? Podenos contar algo deso? Sí, bueno, nos, se nos quixéramos dedicar a facer cartos naquela época, entre o contrabando e a xente que naquele momento se pasaba ilegalmente, a veces nun camión ou algo, de Portugal para Francia, bueno, nós conocemos casos onde había curas implicados, onde de aquí hacia Francia, dentro de 100 km ou 200, decíanlle eses que iban ilegales: veia, tedes que subir este monte, levaban unha maletiña de casa de cartón ou de madeira así, con collida, o que había naquela época, subirse ese monte hasta esa Francia. Iso houve así, e houve curas aí que se dedicaron a todo eso, non só eles, teban máis xente. Nós, nese aspecto, non. Nós, cando nos marchamos, que logo conto aquí, claro, vos pensai unha cousa. Primeiro o obispo separa o que sigue de cura en Quinta de Leirado, Evencio, e quedamos Ramón e eu. E o obispo iba nos separar os dous, porque, bueno, fimos unha pequena revolución subhumil, bueno, chamamos un día ao obispado e non levamos distintivo ningún, entón non quixo recibirnos, entón nos fixemos unha especie de folga de fame, entón levaron nos outros curas unha dulleta, a dulleta é que vai encima da sotana, non? Para que nos fixera un pouco de neve, recibiunos o Temiño, botándonos unhas broncas terribles, non? Pero o que vos conto ahora, marchámonos para Valencia 5 curas, nos dous, máis outros 3, dous de curso superior nós e outro que foi o teu profesor, o Digno, don Digno, que sucedeu-nos a nós aquí arriba, que é unha excelentísima e un cristiano de verdad. Marchamos para Valencia, e claro, conto aquí no libro. Entonces non levábamos a forro ningún, levábamos un día en 6 que tiñamos non sei que os 3 curas, é o capital que levábamos, e tiñamos que empezar a traballar.
Entón, ibas a pedir traballo nunha empresa e a mí me dicíame, cantos anos tes? 27. Servicio militar cumplido? E se non, liberei por os pés planos. Que entón, bueno, sabes mecanografía e tal? Non sabía o que é rapidez. Es que, en que traballou? Eu non lle podía dicir que traballaba de cura, porque entón empezaban os curas obreiros. Entón, nas empresas non estaba ben visto. Entón, pasar de ser Don Benito, que era eu, a ser un ninguén, que é moito peor que hoxe unha persona que queda sin chollo aos 40, 50 anos. Pero ele ten unha identificación do que foi, pero non podíamos dicirlo. Entón, en que traballamos os 5? Bueno, 3 de 12 da noite a 6:30 da mañá de barrendeiros. Pantalón de pana, chaqueta de pana e un plato, dices, de un gorro de plato, dices, como os fran dos músicos. 3 de barrendeiros, outro de mozo de almacén, eu, ama de casa. Eu a mañá á universidade, que fixen ali, matriculei na Facultade de Económicas, e eles iban á universidade no turno de noite, por letras, non? E vos imaginai-vos ora, calle Pepe Alba, un barrio naquela época, anos 71, perdón. Eu, no piso 7º, acordome eu, debían ter 12 plantas, menos os lenzos, as sábanas e as toallas que lavábamos a lavandería, todo máis eu no patio de luces, ali de cháchara, que as señoras todas amas de casa, eu ali lavando calcetins, que outro día fixeronme unha entrevista nun periódico, e o periodista equivocouse, que eu dicía, a min o que menos me gustaba era lavar calcetins, e ele depois, en vez de poñer o que máis me custaba, puxo o que máis me gustaba, o que se pon unha letra. Bueno, é dicir que estas vivencias que van aquí ten un fondo contido tamén da xente para que asuma as contrariedades da vida, os sinsabores, e que asuma os desplaceres, cousa que hoxe as familias e o mundo educativo, porque se frustran os nenos. Xa non se pode dar unha lavazada, non se pode castigar, e que o señor alcalde, ao mellor, aprendeu moito ali no seminario, porque era o que era, e era duro, tiñamos que, non había calefacción, había que ducharse con agua fría, puñanos de rodillas, xa non digamos na escola onde estuve eu, que éramos 40 rapaces, desde 5 a 14 anos, aquela variña que tiña a maestra é que puña ordes, non como entre 40, como se pon orde. E non pasou nada, pero agora todo é distinto. É dicir, eu penso que estamos nunha situación onde non se valora a disciplina, a constancia, o esforzo, todo eso. Non, agora non hai que... Agora todo o mundo quere ser funcionarios, ir de corbata ao traballo, traballar o menos posible e vivir o mellor posible. Bueno, está ben, eu non estou en contra disso, pero quero dicir que dentro destes relatos que hai aquí, hai uns relatos que hai unha vida dura e sacrificada, con imaginación e con principios. Eu da vida tuve non moi claro, porque foi un crego, marchei, estuve en Valencia, estuve en Roma nunha universidade pontificia, licenciéme na Complutense de Madrid, vim para Vigo, montei unha librería, montei unha editorial, levo publicado, bueno, máis de 600 títulos de libros. Bueno, que teño? Dicíame outro día o periodista ao final, dicíame, para ti, que cousa é máis importante na vida? Alcalde, sabes que lle dixe? Querer é que me queira. Querer é que me queira, que é o que queda? Eu sinto-me moi querido.
Eu subo arriba a estas parroquias, unhas estacións e por aí, os vellos, claro, dame apertas e abrazos. E só estou en 2 anos. Estou unha sementeira. Alguna outra pregunta? A ver. Ahora para cambiar de tema e parar outras cousas. Primeiro vou te dizer porque fica aquí a tua presentación. Pasoume con Carlos Casares, que tiña moito de vacacións no meu povo, a Sabuceo, ali en Porqueira, tiña moitos libros dele, morreu e non tiño ningún alicate. Vale, e é unha persona que éramos ou non que, por tanto, no mundo das letras galegas. Digo, pues mira, tengo un paso mesmo contigo, por non a chegar para que mos firmes. Espera que acabemos ahora, xa unha outra pregunta. No, explíquese, está mirando para aí e dixo que tú, a maioría deles, tu venches extraño, non? Sí. Con Montero Pedrallo, con Ramón Piñeiro, con José Emilio Ferreiro, con Carlos Casares, con moitos libros, vamos. E na tua época sí que eran outras circunstancias, perdeu un pouco visto ese momento ese de revolucionar a cultura e o idioma, non? É como ves en comparación cos días dos. Por exemplo, explico, chego arriba en Medeiros, e mesmo cando estudiaba no seminario, porque o noso idioma era o galego, que falábamos de corriente de todos os días, porque amamantamos de pequenos, e non había problema ningún ca xente, falo un galego, pero cando tiña misa, pois, unha castellana, e predico en gallego. Pero digo como ves o cambio que había cando vos empezaste creando esos premios, creando o círculo, rodeando os intelectuales, como era o trato con eles, e un pouco como ves agora por onde van os camiños, os problemas que arman a normalización do galego, os problemas que hai agora as linguas cooficiales no Estado. Sí, vamos a ver. Ti pensa, tú se eso non o acordaches, eu cando entrei no seminario o 90% procedíamos de xente labrega, de aldea pura e dura. Había outro 10% que eran ou fillos de guardias civiles ou de mestres, que o chamolle, era hijos del cuerpo, o cuerpo de la Guardia Civil e o cuerpo de magisterio. Serían os máis que tiñan unha base social máis adiantada, pero os demais íbamos da aldea e da escola que era unitaria, ademais. Por tanto,